Fátima Paz gaña en 1978 a carreira pedestre do Correo Gallego. Fátima recorda con cariño o seu triunfo en 1978. Foi a primeira muller en ganar, pero confesa que foi máis importante para ela repetir o seu triunfo no palmarés 22 anos despois. Esta compostelá corría por entón moitas probas populares. Era cando comezaba, pero non tiña o boom que foi adquirindo cos anos. Ademais, ninguén sabía aínda o que iba a dar de sí aquela primeira edición da carreira. Felicidades a Fátima.